Ola, chámome José Manuel Nieto e son o mestre composteiro da empresa SIAO. Vou vos amosar os pasos que tedes que seguir se queredes compostar nas vosas casas. Neste caso necesitamos un composteiro e buscar unha boa ubicación, que sería a sombra, debaixo dun árbol de folla caduca, que lle dé o sol de inverno e a sombra de verán. Eso sería o sitio ideal. No caso de que non teñades unha sombra pois tan adecuada, teríades que corrixir esa falta de humidade regando o composteiro máis asiduamente. Imos comezar coa montaxe do composteiro. É bastante sinxelo. Teremos que estirar as partes laterais para despois ilas unindo. Estas partes son todas iguais. Só temos que unilas entre elas e ir ensamblando. Temos que ter en conta estas varillas que teñen unha anilla que son as que unen a tapa do composteiro. Unha vez que teñamos todo ensamblado no suelo, levantámolo e a última unión faríamola xa co composteiro de pé. Unha vez que temos o contenedor montado, pois situámolo na nosa ubicación, donde puxemos previamente unha reixa antirroedores. Instalamos a tapa. E xa temos o noso composteiro listo para usar. Unha vez que temos o noso composteiro instalado, o seguinte paso sería facer a cama de aireación, que consiste en coller restos de poda miúdos que iríamos picando para facer unha base dentro do composteiro pois entre 5 e 10 centímetros. Xa vedes que teñen que ser restos que non sean demasiado gordos para que se descompoñen nun tempo prudencial. Pode servir todo tipo de plantas que temos no noso xardín ou na nosa finca, evitando restos de eucalipto e de pino e tullas. E cubriríamos así todo o fondo, pois eso, entre 5 e 10 centímetros. Isto vai nos servir para que nos drenen todos os líquidos e ao mesmo tempo que nos airee ben o composteiro por abaixo. Bueno, dunha vez que temos a cama de aireación posta no composteiro, procederíamos a verter o que son os residuos orgánicos escollidos pois nas nosas casas ou cociñas. Restos de peixe, restos de carne, pousos do café e incluso papeles de cociña manchados, preferiblemente que non teñan tintas. Podemos meter tamén algún cartón cortado en cachiños miúdos. Tamén vos quero comentar o que non se debería meter no composteiro. Hai algúns materiales, ainda que sean orgánicos, que non se deberían meter no composteiro. Falamos no caso de grasas en bloque, aceites, evidentemente xa hai donde reciclalos. En caso de vinagres, de ensaladas, eso sería mellor quitalos antes de verter aí o que son os restos. Unha vez que vertamos os restos orgánicos, debemos cubrilos sempre con materia estruturante. Materia estruturante pois son esas materias secas que podemos atopar na nosa finca como restos de follas, estos restos de poda miúdos, incluso meterlle algo de serrín, palla, vegetación seca. Podemos aportarlle tamén algunha proporción pequena de terra en caso de que non teñamos pois eses materiais dispoñibles. Dunha vez que aportamos a nosa materia orgánica e a cubrimos coa correspondente capa de estruturante, pois xa temos o proceso empezado. A partir de aí, seguiremos con esa dinámica hasta que consigamos pois encher o composteiro. O seguinte paso sería, así que pasen pois 3 semanas, un mes, sería empezar a airear a nosa mistura.
Con este aparatiño, que neste caso é un aireador xa específico, pero poderíamos usar pois, unha ferramenta de horta ou de xardín, como unha horquilla, por exemplo. Do que se trata é de airear a mistura para que os insectos poidan traballar esa materia e descompoñela. Temos que evitar que se apelmace a materia e quede sin oxígeno. É unha tarea bastante importante a de airear, porque vai nos adelantar moito o proceso e ao mesmo tempo vai nos evitar ter malos olores e imos vendo como a materia se vai descompoñendo e se está, pois, por exemplo, digamos, no momento dado está encharcada, pois ao remexela vemos como está, se está moi seca tamén vemos que está seca e poderíamola regar, é dicir, podemos actuar en consecuencia dunha vez que movemos a materia e vemos como está. Dunha vez que pasaron xa certos meses, o que podemos encontrar no noso composteiro vai ser unha cousa parecida a isto, que xa é materia pois prácticamente descomposta, o vedes, a orgánica prácticamente descomposta, pero aínda así sempre se atopan restos pois que conteñen madeira que van ser máis duros e que siguen enteiros. O que podemos facer é tamizalo e logo recoller este material para usar en semilleiros, macetas, etc. Que pasa? Que este abono pode ser moi potente, daquela deberíamos misturar sempre con un 50% de terra ou algún sustrato inerte que se usa para ese tipo de traballos como serían os semilleiros. Bueno, espero que con estes consellos que vos acabo de dar vos sirvan para iniciar o vosso proceso de compostaxe, para darlle unha segunda vida aos vosos residuos orgánicos. En caso de que tuverades algunha dúda ou problema co voso composteiro, podedes consultar co mestre composteiro e axudaríamos vos a resolver calquer tipo de problemática que se presentase.